O Concello de Rianxo está a realizar obras de abastecemento entre a casilla e a pousada a máis de diferentes labores de limpeza nas áreas de interés arqueolóxico. O Concello de Rianxo está a realizar varias obras no municipio, entre elas a colocación dun tramo da rede de abastecemento municipal no Araño entre a casilla e a pousada. Así se está a instalar a tu base de suministro aproveitando as actuais obras de instalación das beiras rúas na AC305. Será un novo paso para dar continuidade a servizos de abastecemento dende a zona de Outeiro en Taragoña que se prevé realizar nos vindeiros meses. Esta intervención contempla tamén unhas arquetas que darán saídos sumidoiros aos que se enganchará a rede xeral nas obras de sanamento na pousada. Esta actuación que se licitará nunhas semanas forma parte do Plan Único da Deputación e conta cun orzamento de 222.000 euros. No ido da conservación, o Concello de Rianxo está facendo labores de limpeza nas zonas de maior interés arqueolóxico en cumprimento do protocolo aprobado por Patrimonio da Xunta. As zonas nas que se actuará son de comunidades de montes de asados, leiro, isorna e burés, ademais dunha privada como os mochos. Os espazos que incluen mámoas, petróglifos, principalmente nos que se realizan traballos manuais de desbroce, son os campiños, monte pelotiño, monte picouto ou a fosa bella.